É que eu teño outra percepción, eu creo que a xente xa, porque veuse como se iban resolvendo moitos casos onde a mesa maioría quedaban sobreseídos, os casos xa de entrada, algún se chegou a xuicio despois como quedaba pois, a cousa en nada, pero a imensa maioría dos casos dos que se foron pechando, porque é certo que ainda hai algún procedimento aberto, aqueles que se foron pechando, xa digo, a imensa maioría sobreseídos. Podemos hablar pois, do meu antecesor, de Pepe Orozco, que pois, de 6 imputacións que tuvo, agora só lle quedan pendentes por pechar 2, 4 quedou sobreseídas totalmente. Non? Por lo tanto, bueno, se ve pois, unha mala praxis que tuvo unha consecuencia, non? Por parte dunha persoa, e polo tanto, pois, esperemos que empece unha nova etapa, pero non en tanto ou tan vinculado á parte política, porque é certo que se fixo moito dano desde un punto de vista política, pero se fixo un dano tamén á cidade, onde o funcionariado tamén, en moitos casos, tiña medo a cometer errores. E o error ten que formar parte do traballo, algo indisociable, é dicir, todo o mundo que toma decisións que ten que resolver cuestións, pois evidentemente en algún momento se equivoca. Isto pois, afectaba tamén o propio funcionamento, incluso en procedimentos de licitación, cando había empresas que non querían licitar pois, a procedimentos que poñíamos en marcha precisamente polo exceso da judicialización que había na cidade. Creo que isto pois, afectou de maneira importante no desenvolvemento que tiña que ser normal e ordinario de unha administración e, polo tanto, dunha cidade. Sobre todo, Lugo está se convertir nunha cidade vanguardista, unha cidade cosmopolita, unha cidade referente, inclusive, por moitos proxectos que estamos levando a cabo, que estamos desenvolvendo, que estamos con distintas estrategias, moitas delas financiadas con fondos europeos, e o que persigue é poñer en valor todos os recursos activos que temos pois na cidade, no concello, un concello eminentemente rural, onde queremos buscar do rural unha oportunidade, onde queremos buscar dese produto autóctono, desa materia prima que temos, como pode ser a madeira, un elemento de futuro, un elemento de futuro de cara pois, a unha cidade verde, unha cidade sostible medioambientalmente, unha cidade respetuosa cos canos que nos marcan incluso como os obxectivos que temos para loitar contra o cambio climático, pero a súa vez que sirva tamén para activar a economía e xerar economía a través dese capital que temos, como pode ser, xa digo, a madeira, ¿no? Porque estamos traballando en proxectos da MAU da Universidade, do IMAS de Masí, por tanto, unha cidade dos en torno a 100.000 habitantes que traballa da MAU da Universidade implementando IMAS de Masí, que entendemos que o futuro utilizando as nosas materias primas, como pode ser a madeira, e que queremos pois, utilizar a madeira como elemento estructural para deseñar as cidades do futuro, para deseñar pois, o que vai a ser o primeiro barrio multicolóxico de toda España, que non só decimos non, que é un proxecto referente, sino que así nos lo recoñecían tamén cando participábamos na cumbre do cambio climático recentemente en Madrid, ou cando temos pois, as miradas de Europa, de Bruselas concretamente, postas en riba de nós. Para revertir a situación non hai ninguna varita máxica, iso é certo, non hai unha sola medida concreta, sería pois, un compendio de solucións. É certo que levamos os últimos anos sin ningún tipo de medidas en ese eido, e, polo tanto, pois, xa levamos pois, unhos anos perdidos para poder paliar e revertir esta situación. Eu estou convencida de que pasa pola capacidade de xerar riqueza, e a única maneira de xerar riqueza é xerar emprego, porque se a persoa, como individuo ou autónomo, como persoa individual, non ten capacidade de proxectar a súa vida a través desa autonomía que dá o emprego, pois evidentemente terá que buscarla en outro lugar e, polo tanto, fará despois a vida súa en outro lugar. Por iso temos que ter esa capacidade de xerar emprego, por iso esa cidade que estamos diseñando en Lugo busca tamén buscar xerar emprego a través da economía verde, da economía circular, da economía colaborativa, para ter esa capacidade. Eu sempre poño un exemplo a este respecto que se entende moi ben. Galicia, Lugo, é a máxima productora de leite, pero fixemos a primeira transformación. A segunda e a terceira transformación están en outras comunidades autónomas, por lo tanto, están xerando esa riqueza, ese valor engadido, están xerando emprego en outros lugares. Queremos evitar coa madeira o que nos pasou coa leite, que esa segunda, terceira transformación a poidamos facer no territorio noso, que a poidamos facer en Lugo, para xerar emprego e xerar
riqueza. Por lo tanto, esta é donde hai que focalizar moitísimos esforzos en este eido para ter esa capacidade. Además, o falamos desde unha cidade capital de provincia, pero que a súa vez ten pues, 85% do seu territorio é rural. Son 330 km cuadrados o que ten a nosa cidade e 85% dese territorio é rural. Por lo tanto, temos capacidade de crecer en este sentido. Queremos que a ciudadanía viva no rural e que poida vivir do rural. En esta legislatura pues, levamos xa 8 meses con unha, xa digo, relación cordial, unha relación respetuosa, unha relación fluida, donde pues, eu falo co portavoz do Bloque Nacionalista, o primeiro tenente de alcalde, pues, todas as semanas, unha vez, dúas, as que necesitemos, as que procuremos, e senón pues, a interlocución pues, pode ser tamén a través da xefa de gabinete ou a veces xa entre os propios concelleros de distintas áreas cando é unha cousa que poda afectar. Non? Pues, hai servicios que son máis transversales que outros, hai concellerías máis transversales e, polo tanto, pues, non? Cando non é unha decisión de goberno que teña que tomar eu en primeira persoa, pues, incluso entre os propios concelleiros. Por tanto, eu poñería como exemplo que cando un ten claro o obxectivo que temos que ter por riba dos intereses partidistas lícitos e lexítimos, pois o interés xeral da cidade, creo que non hai motivo para que non funcione. Somos un partido de máis de 140 anos, fixemos recentemente os 140 anos, no que estamos acostumados a opinar, a discrepar, a discutir diferentes opinións, a dimitir se un non está conforme ou non quere, non, pois, ou non comparte pois, a directriz que se está tomando desde un órgano superior e, polo tanto, pois, a partir de aí, restablecer as estruturas do partido e seguir funcionando con normalidade, porque os proxectos do noso partido son proxectos colectivos, non son proxectos individuales, nos que temos claro, non, o horizonte, a folla de ruta, e, polo tanto, pois, máis aló das simpatías personales que poda ter cada quen, por riba deso tamén está pois, o interés común, o nos entendemos o partido como un instrumento para cadar o fin acadado, que é mellorar a sociedade na que vivimos, e, polo tanto, o instrumento, o partido, nunca pode ser un problema de confrontación ou discusión, sino en todo o contrario, non? Ten que ser un punto común para acadar esos obxectivos. É que normalmente non suele haber problemas, pode haber pues, discrepancias, pero ao final se conforman unhas listas, eu entendo que o candidato, en este caso, o noso secretario xeral, Gonzalo Caballero, ten que ter tamén pues, liberdade, en este caso, para confeccionar as súas listas, dado que estamos a falar de que está conformando o seu equipo co que vai ter que traballar directamente codo con codo no día a día e, polo tanto, pois, igual que eu fixen o meu equipo e pedín que se respetara pois, isto precisamente porque é con quen teño que traballar todos os días para conseguir esos objetivos e para desenvolver despois un programa dentro dos nosos programas marcos, pois, un programa para a mellora da nosa cidade, en este caso, pois, se está traballando en ese programa pechado xa para presentar pois para implementar despois na nosa comunidade autónoma e, polo tanto, pois, el ten que escoller pois, as persoas que os que quere despois traballar para desenvolver pois, o noso programa. Non? Bueno, son 9 anos da era do señor Feijó na que a verdade é que poucos logros lle podemos poñer no debe. E se o miramos os logros en función de aquelas infraestructuras, aquelo que puxera en marcha, aquelas inauguracións que ten feita en este período, a verdade que nos sobraría media carilla para poder apuntar, non? Alguna destas cuestións. Por o tanto, eu creo que é un momento de cambio. A xente está demandando tamén unha nova era na comunidade autónoma, está reivindicando pois, non só que avancemos en certas cuestións, sino que recuperemos servicios básicos perdidos dentro da sanidade, dentro da educación, dentro do medio rural, cando a bandeirou que iba a ser pois, o mandato do rural, non fixo pois, absolutamente nada para intentar paliar, revertir a situación da que falábamos fai uns minutos. E, polo tanto, pois, eu estou convencida que se vai a producir un cambio en Galicia
que estamos en un momento donde pues, a ciudadanía está solicitando, demandando pois a recuperación de servicios e o poder seguir avanzando como comunidade autónoma. Non pode ser que pois as maiores tasas de paro se sigan dando na nosa comunidade autónoma, que o crecemento pois vaya máis lento pois na nosa comunidade autónoma, que sigamos tendo un déficit de infraestructuras, porque ademais vimos como o Consello de Contas ven de reafirmar o que nos viñamos denunciando durante os últimos anos, esas irregularidades, eses contratos que estaban xa formalizados, esas adxudicacións feitas e que se meteron nun caixón de maneira irregular e, polo tanto, que nos está ahora pues, impedindo estar á altura de outras comunidades ou que nos está abocando a ter pues, un retraso destes anos de mandato do Partido Popular, tanto na Xunta como 7 anos no Goberno Central da mano de Mariano Rajoy. Por lo tanto, eu creo que esta era de cambio chegará tamén a Galicia e que, ademais, non sei o que estamos deseando. En todo caso, quen ten a última palabra sempre a cidadanía e nos, como non pode ser de outra maneira, sempre respetaremos o que decidan as urnas. En función do que decidan as urnas, cada un terá que asumir pois, a responsabilidade que nos asignen os veciños e veciñas. Por un lado, é certo que se adeuda ás distintas comunidades autónomas, non só a galega, polo tanto, esta premisa que Feijóo pois, non se cansa de pronunciar que hai un agravio hacia Galicia, non é certo, porque para todas as comunidades, é certo que esta é unha problemática que propiciou o Partido Popular no ano 2017 coas distintas leis do señor Montoro que tanto daño nos fixeron ademais as administracións locales tutelándonos, mermando a nosa autonomía, condicionándonos a non poder gastar os cartos que temos nos bancos e polos que vamos a ter que empezar a pagar agora intereses e non podemos utilizar cando a mellor un veciño nos está pedindo que arranxemos unha fochanca ou que poñamos un punto de luz ou que melloremos unha instalación municipal ou que poñamos un parque infantil ou que melloremos outro e non podemos utilizalo por esta lei de estabilidade presupuestaria, pola tasa de reposición que temos moita merma de persoal, por o teito de gasto. Vemos como si, por exemplo, se lle permitiu as comunidades autónomas seguir endebedándose a costa de ese sostén que estuvo facendo as administracións locales na época forte da crisis, ¿no? E, polo tanto, que dentro desas medidas do señor Montoro, esta foi outra máis, que non puido, o sea, fixo esa senda de financiación co tema do IBE e que despois para poder trasladarlo e facer a transferencia ás comunidades autónomas tiña que haberse aprobado os orzamentos e se dixo no seu momento da importancia de aprobar os orzamentos estatales para poder paliar esta débeda, donde o Partido Popular dixo que non novamente, polo tanto agravou novamente, primeiro creou e despois o agravou. E o que se está trasladando que ahora é difícil establecer unha senda financiera que non se descarta. Incluso a propia ministra, en esa reunión cos distintos conselleros de Facenda das distintas comunidades autónomas, intentaba poñer solucións en riba da mesa, donde en moitos casos pues, lle abrían a porta e veían ben, sin ser a idónea para moitos, pero compartían que a dificultade de establecer agora esa senda financiera, polo tanto, nos o que defendemos é que esa débeda que se contraeu polos motivos que se contraeu, que son os que acabo de expoñer coas comunidades autónomas, ten que buscarse a forma de palialo. Non? Non é fácil, hai que establecer unha senda financiera que é o que vimos dicindo, o que se dixo en Lugo, o que se dixo en outros concellos, en outras diputacións, pero o que ven dicindo tamén o secretario xeral e o que se dice desde o Ministerio, que é complicado, é complexo, pero que hai que buscar puntos comunes de acordo. Acabamos de constituir goberno pues, recientemente e creo que xa se tomaron medidas importantes donde sí se nota moito en Galicia, en Lugo, de maneira abismal. Yo puedo decir, estamos a falar de que se subeu novamente, porque xa había subido o goberno de Pedro Sánchez o salario mínimo interprofesional, que se subeu as pensións, que estaban en 0,25, ahora está en 0,9, polo tanto, isto repercute moitísimo, sobre todo en cidades ou en provincias como pode ser a de Lugo, onde temos as pensións máis baixas de toda España e onde non se había feito nunca pois, este
este xesto de intentar paliar un déficit que hai cos nosos pensionistas, donde además temos unha población envellecida moi alta, en Lugo temos o 21,6 da población con máis de 65 anos. E, polo tanto, pues, imagínese a repercusión que ten esta medida. Pues, falamos das pensións, falamos do salario mínimo interprofesional, falamos de medidas que van a afectar en moito, como pode ser o copago farmacéutico, e falamos de outras moitas medidas que se van a tomar máis aló de este estatuto de intensivas que evidentemente é necesario para ir facendo esa transición ecolóxica xusta que é o que queremos, pero que queremos de futuro, o sea, que queremos tamén para o futuro, pois son esas cidades, pobos, vilas sostibles, e polo tanto é moi necesario facer esa transición ecolóxica para garantir, pois, as xeracións que veñan detrás que teñan pois unhas cidades, vilas, pobos, pois mellores da que atopamos nos a poder ser, non? E polo tanto, de momento non estamos en garantía de poder decir esta premisa, e nos queremos traballar para cadalo, e nos, en ese caso, en a nosa cidade, pois xa temos dado moitos pasos. Con isto quero decir que o goberno vai a seguir gobernando, e cando un goberna para as maiorías, cando un goberna pensando na xente, pensando na cidadanía, evidentemente isto vai a repercutir beneficiosamente en Galicia, isto vai a afectar beneficiosamente en Galicia. Que non se fan como actuacións puntuales ou electorales porque temos só uns comicios, sino se fan por convicción, porque creemos que a única forma de activar e de crecer e de ter futuro é pues, tomando este tipo de medidas para que podamos ter futuro no que se está a traballar. O Museo da Romanización se vai ubicar no cuartel de San Fernando. Este cuartel, que é un BIC, declarado BIC desde o ano 2009, era titularidade do Ministerio, que o Concello adquireu para un fin, e o fin era crear ali o auditorio. Cuestións técnicas, incluso que sobrepasaban as administracións implicadas en ese momento, porque foi un informe de ICOMOS de Europa que dixo que non era factible facer ali un auditorio por cuestións técnicas, pois se fixo e se programou o auditorio en outro lugar. Por certo, levamos 15 anos tamén a esperas de poder abrir o auditorio, poder ter esta infraestructura para uso da veciñanza. E, polo tanto, foi cando se decideu que no cuartel de San Fernando se iba a facer un museo da romanización. Temos máis de 21.000 pezas que están almacenadas, catalogadas, pero almacenadas en distintos lugares, hasta o punto de estos distintos lugares, administracións, o Concello ten acopio de moitas delas, pero algún deses lugares onde se almacenan ou onde se custodian é na casa dos propios arqueólogos. Por lo tanto, un patrimonio que de todos, que ten un gran valor, que ademais pode ser un revulsivo económico para a cidade, posta en valor do noso pasado, buscar eses museos do século XXI, esos museos interactivos, donde se investigue, donde se interactúe, donde se poida mostrar e seguir investigando pois, esa parte da nosa historia como cidade bimilenaria, como cidade máis antigua de Galicia, pois, o que nos queremos desde o ano 2015, que eu son alcaldesa, xa yo puxen nas distintas reunións que tuve co presidente da Xunta, co señor Feijó, en riba da mesa para retomar, porque aparte é un BIC que se está deteriorando, que necesita urxentemente unha rehabilitación e que temos que aproveitar pois, agora este momento para poñelo en valor, facer ese Museo da Romanización como está demandando pois, un amplo sector, por non decir a totalidade, pero un amplo sector da sociedade de distintos ámbitos, do sector cultural, do sector gastronómico, do sector da restauración, do sector da hotelería, do sector da cultura, do sector empresarial, e, polo tanto, do sector da construcción, e, polo tanto, pois, o que queremos reivindicar é esa obra tan necesaria, tan importante, e que vai a dinamizar tamén pois, a cidade desde un punto de vista cultural, turístico e, sobre todo, patrimonial, non? A posta en valor do noso patrimonio.